Arranca a campaña Doa un sorriso en Boiro. A Clínica Dental Rebeca Ozores, a AVE, Cáritas e Cruz Vermella únense un ano máis para recoller alimentos non perecedoiros e produtos de hixiene. Hoxe botou a andar a nova edición da campaña solidaria Doa un sorriso, promovida pola Clínica Dental Rebeca Ozores en colaboración coa Asociación Boirense de Empresas, Cáritas Boiro e Cruz Vermella. As entidades renovan así o seu compromiso con esta iniciativa, coa que se busca recoller alimentos non perecedoiros e produtos de hixiene e que se desenvolverá ata o 13 de decembro. Agradecer a todas as entidades colaboradoras, o AVE, a Cruz Roja e a Cáritas. E nada, o que pretendemos é recoller os alimentos básicos para axudar a estas familias un pouquiño máis vulnerables e repartilos entre eles. As dúas entidades sociais agradeceron que un ano máis impulse esta iniciativa e compartiron as necesidades de produtos que teñen. Faise un pouco a hora de intentar axudar as familias ás que nós estamos dándolle alimentación, produtos básicos e necesarios. E nos o que demandamos este ano, aparte de que todo é benvido, por suposto, que nos aí unha vez estamos nos supermercados ca recollida, todo para nós é todo de agradecer. Pero si nos basaremos un pouquiño este ano no tema dos desayunos, porque andamos un pouco escasos en canto ao tema de leite, galletas e cacao, que penso que agora mismo é do que máis nos sentimos moi necesitados. Nos vamos a necesitar enfocar máis o tema en produtos de higiene. Os produtos de higiene non son perecederos, entonces podemos alargar máis no tempo o tema desa doación e ter as familias durante máis tempo, na campaña, todo o que consigamos recoller, que esos usuarios durante o tempo podelos manter. De que estamos máis necesitados? Pois pañales de talla 5 e 6, pero o mesmo que dixo Lupe, todo o que poida aportar cada familia, pois benvido sea. Vai haber un día, un sábado todo o día, creo que é o sábado, o día 13 de decembro, vamos a estar nos distintos supermercados de todo Boiro, cos voluntarios, traballando arreo, tanto de Cáritas como de Cruz Vermella. Para facer a doazón presencial, a AVE tamén ten un papel importante, xa que os seus asociados serán puntos claves na recollida. O que se trata é un pouco de continuar a liña de anos anteriores, desde os negocios de Boiro colocaremos os contenedores en unhas huchas onde recolleremos, ademais de os alimentos, as donacións, e con todo eso farase tamén o día 13, que é o sábado 13, farase unha recollida nos supermercados de Boiro. Para a Asociación de Empresarios un placer colaborar un ano máis con esta iniciativa. Sabedes que nós durante o ano, ademais de traballar a promoción económica do Concello, intentamos colaborar co Casas Solidarias. O concelleiro de Política Social de Boiro, Raúl Treus, destacou este traballo colaborativo entre as asociacións para impulsar estas accións solidarias no municipio. É precisamente esa colaboración entre entidades e axentes e é precisamente ese traballo co conxunto o que nos salva todos os días e o que facemos para coidar as persoas e empresas que coidan a persoas. A mí pareceme o máis importante. Desde o Concello de Boiro, naturalmente, e en nombre do Concello de Boiro, dar a noraboa ás entidades, a Asociación de Empresas, a Cruz Vermella de Boiro, a Cáritas de Boiro e a Clínica Dental Rebeca Ozores, que desde logo, e especialmente a esta última, porque evidentemente se nota e se pon de manifesto que é unha empresa que innova. Ademais de destacar a unión co AVE e as entidades sociais, a campaña Doa un sorriso arranca hoxe e estará activa ata o 13 de decembro, case 2 semanas nas que se recollerán alimentos non perecedoiros e produtos de hixiene.